O Concello de Vigo quere manifestar que ata a data de hoxe non recibiu ningunha comunicación oficial por parte da Federación Española de Fútbol sobre a solicitude de Vigo para ser sede da Copa Mundial de Fútbol da FIFA 2030. A cidade presentou un proxecto sólido e consistente para a dita candidatura e, como é sabido, Vigo é un concello con sobrada capacidade orzamentaria e organizativa para poder facer fronte ao desenvolvemento do proxecto. Nos enteramos a través dos medios de comunicación dunha suposta decisión da Federación Española de Fútbol que non compartimos en absoluto. Esa decisión foi avanzada no Estadio de Riazor polo presidente da Federación Galega de Fútbol e vicepresidente da Federación Española, Rafael Louzán, que, como todo mundo sabe, é un coñecido militante do Partido Popular e acreditado pola súa oposición política a esta cidade. Estamos asistindo a unha movilización política en contra de Vigo, encabezada polo señor Louzán, a que hai que sumar a falta de apoio da Xunta de Galicia. Nunca escoitamos do ente autonómico ningunha interpretación sobre a proposta da cidade, que a Xunta coñece en profundidade. Neste territorio todo o mundo é coñecedor da posición ante Vigo da Xunta e da oposición feroz de Louzán a todo o que teña que ver con esta cidade. Dende o Concello de Vigo exiximos explicacións. Queremos saber quen está detrás dunha decisión que o señor Louzán avanzou hai 15 días no Estadio de Riazor anticipando que Vigo non ia ser sede do Mundial. Cando tal e como repito, a día de hoxe este Concello non recibiu ningunha comunicación oficial por parte da Federación Española de Fútbol. Lle reclamamos á Federación Española de Fútbol ecuanimidade nas súas decisións, así como tamén lle pedimos explicacións ao señor Louzán sobre os criterios nos que se baseou para decir que Vigo quedara fora das sedes elexidas. Compartimos a decisión do Consello Superior de Deportes de traballar na inclusión de 13 sedes nacionais, tantas propostas como foron admitidas finalmente. Dende o Concello seguiremos defendendo a proposta de Vigo, con todas as medidas ao noso alcance. Reiteramos que é posible ter 13 sedes e que, polo tanto, todos esteamos representados no Mundial 2030.